5 minutos para que digas lo que te dé la gana. Bo día, Venga, anímate. Bo día. Bueno, en principio decir que nos estamos, me atrevo a decir, e eu en particular estamos en absoluto en desacordo con impoñer tasas turísticas nos concellos. Pero, por outro lado, tamén entendemos que sí, que hai, a mellor, para certos concellos é atractivo porque é unha fonte de ingresos tamén. Dito isto, o que sí temos que facer é para nada a masificación, o sea, en Galicia non hai un turismo masificado, o sea, que non se pode trasladar, que si o hai puntualmente en algúns concellos, pois podería ser, pero en xeral, generalizando que é o territorio, incluso me atrevo a decir tamén que no nacional non hai ningún tipo de masificación. Agora sí, o que temos que ver é o que está pasando en algún outro territorio que podemos facer noso, trasladado aquí, para que aquí, en concreto en Galicia, non ocurra o que sí, como digo, está a acontecer en determinados sitios. Hai que legislar e hai que regular o turismo. E tamén entendo, por outra banda, as queixas, en algúns casos, destas zonas, destes territorios, en donde hai certa afluencia importante de turistas, de viaxeiros ou de visitantes, a que a veciñanza teña algúns problemas ou ben de convivencia ou ben a hora de atopar ou alugar no tema do aluguer de algún tipo de vivenda. Como digo, penso que o máis importante en este caso é a opinión do sector. E o sector, en este asunto da tasa turística, pois non está para nada de acordo, nin entendemos que sexa necesario. Agora mesmo decíame un compañeiro en un momento, subir, estiven hai un par de meses e medio en Portugal, en Figueira da Fosa, de unha tasa turística de un 2,5 euros. Pero claro, un 2,5 euros, si unha persoa, un hosteleiro, quixese, non tivera problema en aplicalo motu propio a ese menú do día, xa o faría de alguna maneira, non porque yo o impoña, non? E logo isto é parecido ao tema dos deportistas de élite, porque aquí hai que buscar o problema das infiltracións, a causa e efecto. Hai que ir a buscar a causa e tratar de que a causa non siga acontecendo, non o efecto. O sea, a un xogador que o infiltra, bueno, porque hai que sacarle un rendemento, porque tuvemos unha inversión importantísima en él, pois hai que infiltralo e que salga a xogar inmediatamente. Pero con eso o único que faz é que a causa, o problema, non acabas con él. Podes volver a botar ao campo e se dentro de 15 anos a consecuencia destas historias queda medio coxo, bueno, pois será problema dele. Pero non. Aquí o que hai que buscar é o problema que temos agora, o que podemos chegar a ter, e é regular, legislar, para que haxa unha convivencia entre a cidadanía e o sector turístico de todo tipo, tanto empresarios como xente que se achega a visitar o noso país, que non teñamos ningún problema. E para eso, insisto, hai que regular, hai que levar as cousas. E logo, algo importante, o tema da vivenda é importante porque hai que conxugar tamén o que é unha vivenda ou un turístico. Bueno, de feito están os hotéis. Nosotros temos na asociación, tanto a nivel nacional como autonómico, os hotéis, o aloxamento tradicional. Nos non estamos, os hotéis non están para nada en contra de que haxa competencia. Claro que ten que haber competencia, vai haber, é boa, pero xugando as mesmas baraxas, con mismos que haxa que todo tipo de vivenda pague a súa seguridade social, os impostos e tal, todo tipo de impostos ou tasas que paga un aloxamento tradicional. E logo, bueno, que xurdan todo o que xurdan. Joan decía ahora fai un momento, non decía que había 14.000 vivendas en Galicia, creo que había 14.000 anuncios de vivendas ilegales. Moitas gracias. Vaite preparando porque